A Xunta de Galicia condicionará no mosteiro de Santa María de Ferreira de Pantón, coñecido popularmente como As Bernardas, unha hospedaría e un espazo multifuncional que poderá acoller información divulgativa do mosteiro e da Ribeira Sacra en xeral. Estas actuacións forman parte dun proxecto de rehabilitación de varias dependencias que actualmente se atopan sen uso, como a antiga hospedaría, a Casa do Capelán, a Torre Barroca e parte da planta baixa. O delegado territorial de Lugo, José Manuel Balseiro, visitou esta mañá o mosteiro e explicou que a Consellería de Cultura e Turismo está tramitando a contratación das obras por un importe de máis de 523.000 euros. Trátase da recuperación da tradición da hospedaría monástica con sala de almorzos, 4 cuartos dobres, 2 habitacións individuais, 2 salas comunitarias e outros espazos. Tamén se reformará a planta baixa do ala leste do mosteiro para acoller a recepción da hospedaría, o espazo informativo sobre o monumento e a súa contorna. A recuperación é estética, arquitectónica e funcional, neste caso, para novos usos que doten de vida ao edificio e á actividade turística. O mosteiro cisterciense de Santa María de Ferreira en Pantón conta dende o ano 1975 coa declaración de ben de interese cultural coa categoría de monumento. Entre outros traballos deben mellorarse as condicións de humidade na planta baixa executando unha nova soleira ventilada, actuar sobre pavimentos, paredes e teito, dotalos de instalacións de electricidade, iluminación, calefacción e seguridade contra incendios, instalar novos aseos exteriores para facilitar o uso cultural do mosteiro, realizar traballos de consolidación e conservación nos tabiques barrocos e deixar polo menos nun espazo comunitario unha fiestra arqueolóxica didáctica, e acometer diversos labores de cantería, carpintaría e forxa para restaurar distintos elementos do mosteiro. As empresas interesadas en optar a este contrato teñen de prazo ata o vindeiro luns día 17 de decembro para presentar as súas ofertas.